Javier Moro, Radio Voz. Galicia de norte a sur, delirio das nosas cebras, abren peito as nosas letras agochadas no baúl. Pues seguro que más de un de ustedes conoce esta voz, o que seguro que no conoce esta canción, esta letra, creada pola nosa convidada, compañeira dos medios, e como sempre decimos que falamos dela, artista polifacética. Marina Sánchez, bons días. Bons días, Javier, moi bons días. Primeiro de nada, deixame decirche que moitísimas grazas por apoyar esta causa, vale? Moitísimas gracias, compañeiro, de verdade. Estás aí super atento a todas as novidades. Marina, non ten mérito, porque aquí sempre decimos este Voces de Ourense o fan, todos os escoitantes. E ti sabes que temos un escoitante que é moi activo nesto da cultura, e sobre todo da cultura ourensana. Entón, ele é o que me manda todas estas cousas. En canto recibín este himno das letras galegas, pois, dicemos, esto ten que ser protagonista de Voces de Ourense. Marina, en primeiro lugar, temos que decir que pode que sexa a primeira vez que este himno sone na radio ourensana, verdade? Pois sí, a primeira vez. Eres o primeiro en recollelo, sí. Porque onte, corríxeme se me equivoco, onte en Porriño, xa os que asisteron ao acto da presentación do número 10 da revista No Xente do Redor, pois xa poideron escoitar esta canción, ademais en vivo e en directo, pero se podemos decir que a presentación na sociedade ourensana. E o primeiro, Marina, tío, sabes, nos medios de comunicación hai preguntas que temos que facer. Como? Como surde crear unha letra, crear un himno das letras galegas? Pois mira, xorde polo amor que eu teño a esta terra, polo amor que eu lle teño a esta xente, polo amor. O amor é o motor do universo. Houve un día que amañecín, acababa de... Mira, foi despois da presentación da revista Nos, a xente do arredor, e o día, esa noite xa eu viña como cunhos pálpitos así, como se estivese de parto, Javier. Xa me deitei moi tarde e fixen o poema, vale? Pero non podía deitarme porque o poema era como que estaba inacabado. Entón, empezou a soar a máquina de coser da miña avoa. A máquina de coser da miña avoa. Esas percusións, ese xiro dunha roda, como é a mesma vida, non? Xirar, xirar e non deixar de xirar, a súa voceciña cantando a costura iriña bonita, que sempre que se poñía a coser saía, e bueno, total, que empezaron a sair percusión, percusión, percusión. O día seguinte eu tiña feita a composición. Falei con unha persoa moi coñecida desta cidade que domina moito a música e que eu teño moito en valor, e díxome, a cousa pinta moi ben. Sigue por aí que a cousa vai moi ben. Uh-huh. Bueno, por movimentos que se soen dar nesto, seguí, me tiran un estudio con Iván Salgado, que me axudou moitísimo, super preocupado en que se efectivamente estaba plasmando él os sons que eu tiña na miña mente, vale? Moi preocupado por esa cuestión, unha persoa super profesional. Así saiu, aí estaba. Anda que ti te rodeas dos malos, Con Iván Salgado nun estudio, así saiu de fermosa esta canción, Buah, é super profesional, coñécelo, verdade, Javier? Uh-huh. Claro, é un home que é moi exixente, non pasa nada, pero claro, así sae, tú o dixetes, así sae. Sae esta canción que, además, tío, decías nese vídeo que mandaches por las redes a todos os teus amigos, a todos os teus coñecidos, que ten que facerse viral. Imos a ver, aquí non queremos, o ti non queres, Marina, ser a protagonista, sino en todo o contrario, que as letras galegas sexan as protagonistas verdadeiras desta data, deste mércores, e de todos os días, non? Así é. Mira, onte o momento de Porriño foi un momento para min épico. Oxalá sexa histórico, pero foi un momento totalmente épico, porque ali as mamás que me están escoitando van me entender perfectamente. Sientes como cando un fillo teu pois se queda por primeira vez no cole ou vai por primeira vez a unha excursión que é teu, pero xa está no mundo, xa están as cousas que te pode traer o mundo, non? Nese sentido é moito máis bonito porque recorda máis a cando colles un paxaro
que se chocou contra o balcón, con mellor da miña casa, que era tan luminosa, pasaba moitas veces, e eu aquel paxariño quería, ou, pero Javier, aquel paxariño quería liberdade. Entón, non podía quedar comigo. E se eu facía as cousas ben, eu non podía deixar que aquel paxariño quedara ali, para non voar nunca máis, non? Bueno, pois eu pouco a sensación de ter algo nas mans. De feito, levantei as mans, como se fose unha sacerdotisa casi, e aí fixen a entrega, hai imaxes tamén, que as podes ver, vou colgar despois no canal, e hai imaxes como se realmente pedín a beizón, además da bendición dun cura que había ali, que é maravilloso, non se vieito leve cura, non? Pero bueno, dixen, vieito, por favor, bendícenos esto, solteino, que unha felicidade, a verdade, ante un público que, bueno, hai que non paraban de aplaudir, Javier. Que lógico, Marina, porque logo os nosos escoitantes van poder escoitar esta canción, este himno das letras galegas completo, porque ademais son 2 minutos e medio e a radio que ten que soar é a isto, a este tipo de composicións. Pero Marina, claro, tío, comentabas, dentro dun ratiño vas a colgar esa presentación en Porriño. Porque tenemos que decir que Marina Sánchez, por eso en la presentación comentábamos que es una artista polifacética, además de escribir estas canciones, además de interpretarlas, porque también fue un poco, Marina, esa sintonía que tivemos durante la pandemia, gracias a sus vídeos, también, por supuesto, escribe poesía, trabaja en los medios de comunicación, y además, no sé de dónde saca tiempo, porque ten un canal de YouTube. Contanos, Marina, ese canal primeiro, dinos como chegamos a ese canal. Bueno, pues mira, chegades moi fácil, e depois a YouTube poñedes Marina Sánchez Canal Cultura, naceu para apoyar a todo o mundo que quixera, porque bueno, todos coñecemos a noso queridísimo Fernando Gabelo, uh-huh. Que bueno, que se suicidara en plena pandemia, o pasou moi mal, eso a mí marcoume tremendamente, Javier, porque os artistas son seres moi sensibles. Moitas veces simplemente falando, como ti agora me estás preguntando por este proxecto, que agradezo tanto ese calor, pois a xente que se dedica toda a súa vida ao teatro, bueno, que poden sentir cando alguén lle di, a ver, como vai o teu? Fálame de ti, fálame do teu. Moita xente botou no moitísimo de menos, esa foi unha das motivacións polas que eu estive 50 días no balcón, uh-huh. Porque de alguna maneira falaba con meus veciños e de que tal todos, como andamos, era unha maneira de interactuar naquele momento. Bueno, pois a mí Fernando marcoume, dixo, non, os volven quedar sós, eu non podo deixar esta xente sola. Tuve dous pais moi artistas. Marina, algo estaba a pasar porque estamos a perderte, non queremos perder ninguna palabra das que nos podes estar comentando agora, non sei se moviches o teléfono que foi, pero a ver se recuperamos ben o son. Que tal me escoitas agora? Perfectamente, Marina. Bueno, pois pues fenomenal, agora estamos. Ti nos decías que eso, que precisamente foi a perda deste Urensán, o que marcoute, dixeches, que carai, eu teño que estar aí. Primeiro no balcón e logo, imagino que usando o balcón das redes como YouTube, non? Efectivamente, así é YouTube. É un balcón onde podemos poñernos en contacto tanta xente que vibramos o son, Javier, que no fondo é o que a vida. É un xuntarnos e celebrar que estamos. Volvemos a perder a Marina. Non nos gusta porque queremos escoitar. Temos que facerlle unha última pregunta. Marina, este tema, como decíamos, nace en Ourense, nace de esa necesidade que ti veches de expresar o que eran as letras galegas. Que claro, si mezclamos Ourense e letras galegas, pois non estaría de máis que dende a capital desta comunidade escoitarán este tema, o mellor incorporalo, verdade? Porque Ourense ten dado moito as letras galegas. Pois sí. Aquí naceu a xeración nos. Escoitasme ben agora, Javier? Sí, Marina, perfectamente. Aquí naceu a xeración nos, xa fai no século pasado. Cen anos e pico, non? Entonces, de aquí, oxalá, salía outra vez ese xérmolo que é que, bueno, unha melodía que nace pues, con moito cariño hacia todo aquel que escribiu,
que incluso pudo morrer defendendo un oso, que se jugaron tantas veces a vida, seguiron por un ideal. Como decía Víctor Campio Pereiro, meu queridísimo mestre, non se pode vivir sen un ideal. Pois este é un ideal, para mí é un ideal. A vez que os intelectuais deron o mellor de sí, esa xente dos povos que seguiu falando a lingua, esa ten un mérito, todos esos seres anónimos que perpetuaron este tesouro que estamos agora mesmo disfrutando ti e eu, esta boquiña que se nos pon cando falamos na lingua melosa, non? Eu non sei, que decirche máis? Se ao dixeches todo, que máis podes decir? Pois ti agora mesmo nada, porque imos agradecer que estiveras con nós compartindo estes minutos de radio, e agora seguimos contigo, pero escuitando ese himno o completo das letras galegas. Marina Sánchez, moitas gracias. E nada, imos a por o graiño de area para que cesa o himno das nosas letras. Moitas gracias, Marina. Gracias, Javier. Infinitamente agradecida, de verdade. Galicia de norte a sur, delirio das nosas abren peito as nosas letras agochadas no baú. Empresas van liberadas, van ardentes e amarradas o sentimento feliz. E rompen as portas todas e botan as vaguas fora para voar como albis. E rompen as portas todas e botan as vaguas fora para voar como albis. Se te asombra no cubil e a luz desprende sonor. Carballos de gran, lúa sol por...